Saludos, muy buenas noches. Dos altos cargos de la Consejería de Sanidad de declararán el juzgado el próximo día 28 por la muerte de varios pacientes de hepatitis C. La Fiscalía ha dado curso a la denuncia de los afectados que creen que los recortes mataron a un total de seis personas. El presidente de la Asunta se ha pronunciado hoy desde Madrid. Me parece eh, un disparate... Poder relacionar una cosa con otra. Si le digo que el 99% de los pacientes eh, han sido determinados sí a ese tratamiento y que hemos invertido 75 millones solamente en el año 2015 eh, por eh, esa denuncia que afecta a dos o tres pacientes, comprenderá que no, no es serio relacionar una cosa con la otra. Escucharemos enseguida la versión de uno de los denunciados, de Félix Rubial, en una noche en la que nos acompañará también Pedro Puy, portavoz del Partido Popular en el Parlamento de Galicia. Es lunes, estamos en vía V. Arrancamos. A mi mujer, ellos no le metieron la, la hepatitis C, pero sí que no le dieron los medicamentos a su debido tiempo. Y entonces ayudaron a morir. Ayudaron a que mi mujer haya fallecido. Para mí, para mí son presuntos homicidas. Porque a mi mujer, como a otras señoras más, para mí si no hay una medicina y no se la dan que pueda curar, para mí es un asesinato. Bueno, como saben dos altos cargos de xunta eh, acaban de ser imputados eh, por la fiscalía por la súa presunta responsabilidad en eh, la muerte de un grupo de pacientes los que no se, se suministro a tempo o medicamento contra a hepatitis C Serán algunos argumentos de esta noche pero en esta primera parte del programa queríamos empezar a celebrar algo que acontecía en este país hay 100 años estamos hablando das Irmandades da de la fala si algunos de vos ainda no saben exactamente eh, que era eh, o que pretendía este grupo eh, de galeguistas que básicamente empezaron a falar de estas cosas na cidade da Coruña, e eh, convido a que se queden esta noite non só so para isto, sino tamén para escoitar eh, bueno, pues, eh, o testemunho dunha muller eh, que ten 90 anos destes momentos, pero a cabeza dunha rapaza de, de 20, por poñer eh, algunha data. Elvira Varela Bao, moi boa noite. Oh, bueno, Elvira é filla de dous activos republicanos que tiveron que ver moito ca creación eh, das Irmandades eh, da Fala, Bernardino Varela, editor Elvira Bao, mestra. Eh, imos falar un pouco de todo o que fixeron eh, seus pais, eh, bueno, pois pues, eh, en todo este movimento que finalmente culminaría a creación do Partido Galeguista, pero estamos falando de tempos remotos, estamos falando de tempos que vostede como os lembra? Con alegría ou con tristeza? Con no, alegría, eran xente, e sobre todo eran xente boa, aparte do intelixentes que eran, estudosos que xe gustaba, eran boas persoas, eso era, e sempre ajudándose abaixo, sempre... Mm. Eh, fala dos seus pais, pero digo como le como lembra Hay aqueles tempos, tem, sí, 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 tempos sí, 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 aqueles días nas sí, que pasaron en, tantas cousas. Pues, penso que to, eles eran tamén todos todos eran irmáns. O sea, eso era xa non era un dito, era que se sentían irmáns, eran irmáns, eran da, como da familia. Uh -huh. Sí. Por eh, está con nos tamén Pilar García Negro, vou presentar a nosa compañera de Besa tamén, que sabe todo o que hai que saber das Irmandades da e que coñoce sí moi ben eh, a Elvira. Que tal, Pilar? Sí que boa noite. Boa noite. En primeiro lugar, un placer enorme voltar a, a ver a Elvira Varela Bau. Claro, está unha honra inmensa acompañala nesta mesa, neste programa, porque calquera de, de nós, dos galegos e galegas contemporáneos, que temos amor a este país e vontade de que a Galiza eh, progrese sentíndose la mesma e pensándose la mesma, non existiríamos eh, sen o xemplo e sen o traballo, sen o sacrificio enorme da xeración dos pais De Elvira e de la mesma. E da propia Elvira. Pois pues mira, Elvira, queremos facer unha cousa porque hoxe mediodía estivo con, eh, contigo na túa casa, sí. a miña compañera Mila Méndez, a casa de Elvira. Bueno, é unha maravilla entrar ali porque hai mm, oh, moitas cousas. É un museo. É un museo, <laughs> pero dos vos. Un museo <laughs> dos vos. Así que, primeiro, permite que, me, que entremos na en túa casa, que bueno. os espectadores de eh, VIAV teñan eh, bueno, pues, o prazer eh, de recorrer contigo esas lembranzas e enseguida falamos contigo. Unos velo. bons ah, días, que tal? Pasade que vos enseño o museo que teño aquí Eu guío, vou de guía. Que ten aquí logo vostede, Elvira, nesta casa? Pois pues, mira, aquí teño todo pendurado. Este é o meu pai, foi fundador das, das Irmandades da Fala, con Vilas Ponte. Isto é o carné de, de, meu pai da Irmandade. Ele el foi dos primeiros. Este é o xuramento galeguista, con un dibuixo de Castelao. So, Sabes, polo que máis quero, xuro ser dos voces generosos. O Rei Abarento, que o ditou meu pai. Este é un original de Cebreiro? Si, sí. pues eso é que se pode decir que non hai outro. Si <laughs> sí, Este é de Cebreiro, este é meu pai, todo auténtico. O álbum nos Galiza 1931. Este álbum de dibuixos foi composto ante os anos XVI e 8 cando Galiza se espreguizaba de un longo sono. Galiza que vai cara da libertade, o sea, Galiza nacendo, renacendo. Este é o autorretrato dele. É para que que es largar da terra? Non temos pan no forno. Me fixeron isto especial para mi. Toda a Coruña recorrí buscando unha bandeira galega. E todo o que puiden encontrar era unha do deportivo. Estas flores mas anterior rector, Armesto, o debuxo de Camilo Díaz Baliño, que fixera, mira, esta, Esta aquí está Lugres. Este era meu pai, Ángel Casal, que era alca, a, alcalde de Santiago. Este era miña nai. Unha traducción dunha obra de teatro de Steinberg. Miña nai era mestra do sanatorio de Oza, foi presidenta da, da agrupación republicana femenina. E meu pai, Bernardino Varela do Campo, foi dos fundadores da Armada con, con Vilar Ponte e con Bóvera. Ali traballaban, sobre todo, dando... A, a xente ganas de falar galego e sobre todo para concienciar a xente de que non era o que decía que non valemos nada que somos un hostal que somos un señor ali que non que temos unha lingua e dialeto do latín pero non é dialeto do castelán senón ao revés o que temos agora foi grazas a eles que, que eles non tiñan nada tuveron incluso que inventarse os primeiros días da guerra Viñe a guardia civil, deixaban en paz a policía, a guardia civil, os fascistas, a revisar. Unha vez lle preguntan, tiñe este armas? E logo meu pai abriu a, a, a porta da, da biblioteca e dixo, mis armas son estas. A miña, pero a miña estuve tres meses. Dice, tenemos acusaciones muy graves contra usted. Hace usted ostentación de sus ideales en todas partes onde se encuentra. Fíjase que infancia, tuve que deixar as colas que se seipa o que non se sabía, porque despois veo durante a ditadura eras un apestado, non podía, o sea, ti non só non se falaba, sino que tiñes que calar, non decir que eras. Ceo branco do luar, ceo azul do mediodía, son dos anacos de ceo a bandeira de Galicia. Estamos escoitando de fondo unha música que seguro que a Elvira é moi coñecida porque eh, forma parte da banda sonora del de Bosque Animado composta eh, polo seu fillo, eh, por Arturo Cres, eh, que, bueno, que sigue a tradición artística familiar. Pero <laughs> imos eh, uns cantos anos atrás, Elvira, antes do ano 1936, a guerra está lá cando, cando vostede ten 10 anos, antes dese momento, como foron os primeiros anos da súa vida? Pois pues, unha infancia feliz, Por exemplo, me, a meu pai non, non, era moi amigo do cine, pero, en cambio, gustaba ir moito teatro. E sempre íamos ao teatro. Eu, hoxe día, amo a música, grazas a él. Porque de pequena, eu no, nos ti, tiña a radio que era... A nosa foi a primeira, así como, como ele sí. decía, a, a primeira radio de enchufe a la luz, porque antiguamente eran galenas. Sí. Sí. Entón, tiña un, un altavoz fora do aparato, parece un, un sombrero chino. sabes, estaba sí. pendurado ali para... para pois pues, non soía, claro. Eh, cando viñan os veciños dali de... de, de donde, cando nos sí. vivíamos en Rubín, que sí. pois pues viñan a escoitar a, a, a hora do Papa, sí. cando Navidad, viñan a escoitar os concertos. Claro, porque todo era alrededor da radio, entón había televisión e era a radio que había calle, no barrio, en, claro. En toda a calle, fíxate, eu iba ao colexo en frente, de, que eran, había unhas monxas sí. que eran as terciarias, sí. e a nosa nos, nos tiñamos unha, unha azotea, e a, a, a biblioteca e a, a radio estaban ali nesa habitación. As monxas me "El Elvirita, dile a papá que ponga a la, la radio fuerte. E meu pai ponía a radio fuerte e abría a ventana. E o dían, porque estábamos así bastante. Así que moito amor pola cultura, moito amor sí, pola música, sí, polo coñecemento sí, sí. esa generosidade de abrir as portas da casa. E sí, sí. o galego, falabase galego xa na sí, casa? Falábamos galego, sí. sí. Eu lembro-me que xa era maior, maior que os dezanos, pero cando xa vivíamos en San Roque, Uh -huh. Pois pues foi unha vez ali a mercar unha librería que hai aí que ainda está. <laughs> e me, me queda mirando, e, non sei, alguén, alguén estaba falando ali fala, falamos, falei galego. E me quedo mirando así e me dice, ai, Elvirita, non me pega nada usted hablando galego. Claro, porque claro. eu iba vestido de señor. Eu eh, claro. Os, os señoritos non falaban sí. galego no, Por eso te digo, pero, pero así. E, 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 os teus que pais... me pais... impresionada. Non se me esquenceu aquela na vida. Uh -huh. Ai, señoritos, oh, ai, el vidito, usted non no, me, no, no, no me pega nada usted hablando galego. O galego era dos brutos, dos ignorantes. Claro. E que, de que, de, que falaba eh, seu pai na casa cando, para explicar por que había que falar galego e por que estaba ben que, bueno, uns burgueses ay, eh, falaran ay, galego. Claro, no? porque el sempre, él sempre Le, Levantar a, a moral da xente O sea, claro. que, que só algo Que non é que non somos nada Como, como queren nos facer ver claro. Bueno, así que foi a infancia E de repente chegou ano 1936 Que pasou aquel día, Elvira? Pois, o 1936, vamos a ver eh, nos, nos estamos de vacacións Eu sí. tiño un irmán de, de tres anos menos E resulta que miña nai Tiña vacacións en agosto porque daba daba clases en nas era o horario normal. E resulta que ese día pues, ah, como estábamos de vacacións, eh, o director pediulle, por favor, a miña nai que se encargara da dirección de colonias, uh -huh. que tiñan aí nenos de Madrid sí, tal, sí. e tal. E un pouco alporizados porque era cando se estaba xa cocendo sí. a cousa. E facían tiraban os non querían com, non querían comer, insultaban as mestras, o sea, e as rapazas que tiñan no verán, collían xente que acababa de, fa, de terminar a carreira, que eran rapaciñas novas que non estaban non non Feitos, estaban a, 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 sí, sí. A, a feitas a mm -hmm. a no autoridade, sí, sí, o sí, sea. Sí, claro. e que o director, eixo, por favor, encárguese usted de porque tal Se lo Venía, no, pero eu non podo porque eu estou de vacacións e además teño os, os nenos. Si, sí, pero como aquí había playa, había árboles había sí, pi, pinos. Sí. Y digo, que veín los trae con usted que que están aquí. Que están, sí. hacen, hacen vida de colonia. Sí. Eh, había que xantar ali no no sí, colegio. no, no colegio. E tiña unhas mesas longas con 100 ou 200 e no fronte da mesa, pois pues, tiñan na, nas cabeceiras da mesa había un mestre en cada sitio. E eles xantaban a carta, pedían o que se a, a, os llevo... e os nenos comían a... claro. o que comían. Claro. Para 400 claro. non é mesmo cociñar, para 400 claro. que, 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 cociñar para, para claro. tres ou cato. E a súa nai protestou por isto. E aquela no? miña nai, o primeiro que fixo foi ir ao director e dicir, don Rafael, a mí, isto non me gusta. O que me comen gusta. os mestres o que ten claro. que comer os nenos. Claro, isto é imoral porque se si os rapaces dicen que, que está mal, O bestia non lle pode dicir, ti, como claro. Eu, que está ben que eu estou comendo. O sea, eu encontro ben. E, e ademais, os da cociña, o saber que os mestres comen do mesmo, claro. se esmeraran un pouquinho. Claro. é e, e, eso era sentido claro. Comum, o sea, non hai que ser tan listo. O sea, que era, era, eh, pelexaba a súa nai para que os nenos para... tiveran sí. as mesmas Mira, condicións que os mestres. Mira, un día viña, viña miña nai a, vi, viña a xantar a, a casa, a casa, ao mediodía, e cando voltamos, Por a tarde, que empezaban as clases, como sí, con todos os colexos, sí. as tres. Unha das rapazas, mía, enfermas, con, con feridas que non... Porque quen iba ao colexo, entón? Tampouco irían todos os nenos, ou se? Si? A lina, non, ao principio, miña nai, tiña que ir de cama en cama, individualmente, enseñándoles. Despois, os que empezaban a andar, eso xa deixaron os das camas. Pero que non é como agora que todos os nos van ao no, colexo, irían no, claro, algún claro, solo, non? Non, iban algúns, e os que... E máis aqueles non era como eso que agora te operan estas oito sí, días, de no. días, pero ali estaban anos. Uh -huh, claro. Porque era, era a cura que había. Xa, xa, xa. Bueno, falábamos dese de de ano 1936, cando de repente, bueno, sí, acontece sí. algo. Bueno, Está na casa no, vostede e no, que sucede? Es, no, no, eh, fuimos como todos os días ao sanatorio con miña nai. Sí porque ela que encargar cal que sí. dio o director e claro, non che queda outra. Te disculpas, claro. pero como... e <laughs> daquela, pois pues, tiñan a... Cando can, chega, che, chegamos ali, pois pues, empezaron os tiros. Ali no colexo, cando estaban no colexo. Cando xa ali no sanatorio. O sí. meu pai estaba solo na casa. Sí. Daquela, o meu pai collou o teléfono e chamou E eu non, vai de aí, porque claro, non se sabía que iba a pasar. Uh -huh. E meu pai sempre uh -huh. pensaba adiantado. E dicía, se si ven aviación, si ben... porque de momento había tiros na calle. E tiraban a Guardia Civil e... E dixía, man, isto... Pues Quédate aí con os co nenos, que a ver que pasa. aí, como aquel era un sanatorio, ele pensaba, aí Cruz Roxa e tal e cual, e se veñen os avións, aí non están mal, están ben. Bueno, e así foi. E queda, e quedamos ali. E resulta que cando foi entonces cando veu a Guardia Civil a miña casa e meu pai tiña un bastón de estoque que era do avó pendurado detrás dos libros, e viñeron a ver tenuste armas no meu pai, lle disixeu, sí. as miñas armas, esas esto... son armas". Ba, resulta que despois remexeron todo, levantaron os colchóns <coughs> e marcharon. E cando iban polo terceiro de 14 de que tiña ali o bastón. Entón foi por el e dixo, oi, como, como non consideren ustedes esto arma, e dixo, como non os lo dixo antes? E dixo, porque non, non se me ocorreu, o sea, non sí. es que enceso, E dixo, pois pues, tene usted que acompañarnos. E se lo llevaron? E o levaron, o meteron na corte dos... E de que o acusaban? Na, de nada. O sea, o meteron na corte dos, dos, cabalos da Guardia Civil, e, met... e depois estuvo ali, non sei se un día, eh? e pasaron para a cárcel. Estuvo 15 días sin acusalo de nada miña eso 15 días na cárcel e despois se conoce que se cansaron o vieron que aquello non era bastante para ter e o soltaron. soltaron pero creo que a su anai... nos quedamos nai claro. nós estábamos no sanatorio sí. os 15 días que estuvo o meu pai na, na cárcel sí. nos seguimos ali ir onde estábamos claro. no sanatorio e despois cando veu pa casa se decidiu poder esvir tal Vol, volvemos para casa e non sei se si, as dous ou tres días veñen e levan a miña nai veio, veio, a policía e a levaron a... Me, meu pai nos levou a casa da irmá para ele poder estar con miña nai. Estaba... Estuvo todo o tempo na inspección de, de sí, guardia que, sí. que, que era ali detrás do de Rosalía. E, bueno, e ali a miña nai, pois... Pues, Temos acusaciones moi graves contra usted. Es usted amiga de la del gobernador. E miña nai dicía, no, a, conozco pero non era amigo, o sea, a conocer no sanatorio enseñándolle as dependencias. E a, a, a muller do a gobernador o matar, mataron, ¿no? embarazada, e mataron ao home tamén. E resulta que... E, eh, de sobra sabe usted que é verdade, miña, o sea, se disculpa. Vai, e ten usted... Ten, eh, ten usted ideas que tal se, se las inculca usted a, a niños. e os niños. niños son sagrados. No, tampouco nos tienen. E miña nai xa, como non a deixaban disculpar, dixo, mira, de mi actuación e de mi manera de pensar, indague ustedes en el sanatorio que llevo 18 años de maestra allí. E lle repostaba. Pois do sanatorio son todas as denuncias que teremos contra usted. Os as compañeros de la foran os que a denunciaran. que aquela miña nai a mandar, e dixo, pasa usted para a cárcel, ás de da noite. Era cando había os paseos, tal, miña nai, e dixo, non, non volten. Pero resulta que meu pai estuvera falando con un rapaz que era xofer de aduanas que o coñecía de, sí. de de sempre. Eh era eh, so yo eh, dixo que era el o que iba a levar. Era que a meu pai dixo, "El te va a llevar Fernando." E caí bueno, pois pues, si con si con Fernando ia voe tranquila. Sí. Pasados moitos anos, moitos. Un día por, por a rúa de San Andrés, encontramos a este home. Ay, un abrazo te secando o tempo. Ay, Dios mío, usted no sabe. Usted no sabe como yo la llevé. Dice, ¿se acuerda que me dijo? ¿sabes? Sí. Me preguntó a la policía, ¿es es amiga suya? Y le dije, yo, "No, soy de su marido." Y porrece usted por el alma. Caray. Fíjate, o sea, sabe usted como fui. O sea, as intenciones claro. eran las que era. Eran eran bueno, pero el virá cambió era... a vida a partir de ahí. ¿no? Claro, a partir de ahí yo sea, non pude ir ao colexio, ya o sea, non fui á escola. Eh, estaba este catedrático de Lengua e Literatura, Rafael Pérez Gómez, que era moi amigo do meu pai, xa sí. desde, desde nenos. O meu pai cantaba, tiña unha sí. fermosísima voz de tenor. <laughs> e eh, cantaba. E este Rafael, xa morre era o meu pai. Eh. Sí. Eh, teño, un contado, teño un contado, me dizia, pero isto sabes que maravilla, Dice, pero non te vais a creer que cantaba cualquier cosa, eh? Dice, cantaba el racconto de Loengri o la, lo que bordaba era una furtiva lágrima de la, la fama. Caray, pues, <risa> caray, <risa> entonces, no sé caray. Si Pero, otro. Elvira, sí, cambió sí. vida por completo, decía, usted le que dejar de estudiar, sí. ¿por qué? Porque era como fila de rollo. Claro, no filla ahora, de... Pues, por eso te cuento esto, porque resulta, entonces Rafael, que estaba, no, me parecía que les no, quitaron los trabajos, cartos no había, porque estuvimos claro. ya usando, aún no teníamos trabajo, E então dixe: "Mira, non te preocupes que eu consigo yo a matrícula gratuita. Ele era o decano dos profesores, tiña sí, sí. eh, influencia." E naquela se quedou así e dixo el: "Lo malos por el Villa." E dice: "Pero bueno, con que non figure." E dixe me pai: que? Que penso que eu mando os meus fillos a ningún sitio onde tengan que negar a súa nai?" No. Sí e to sen lleo dixo non nos no, no. no, no, no. esa esa nada despois pasou o tempo miña miña nai e dicía ai Bernardino, estos niños tal igual mm. o sea había que adaptarse pero creo que incluso tives tivestes que cambiar de casa non ai si sí, eso eso xa eso xa foi inseguida como consecuencia da presión Porque, que había eh, y, no e para de, de noite de día todas as horas pero a policía, que facía, a guardia, a policía a guardia civil policía guardia civil ta la lata o sea unha unha vez viñeron a buscar o meu pai ás seis da mañá ás 3 da mañá ás bueno para... Eh, non, no se preocupe, que, es que a las 11 ya está de vuelta, tal e cual. Pero, fíjate, a tres da mañan, naqueles, naquelas datas que fuxilaban a xente ali na, na, na rotonda. E na rotonda, na rotonda de Riazor. Na rotonda de Riazor, sí, sí, directamente. Do, donde están Uf. as esclavas, E, sí. eh, bueno, pues, te, pues como quedamos, como foi el, como quedamos nos. Efectivamente, a 11 estaba de volta. O sea, que, claro, cando, cando buscarlo, xa pensando que, que non vai volver, pero, claro. Xa, pero que, que maldá, que, que cousa como eran eles, que efectivamente foi para facer unha pregunta, se si tiña ela chaves de hermandade, porque non querían, non querían romper a pechadura. O sea, era a pregunta que lle querían facer, sí. claro. E de paso meter medo. Si tiña non? ela as chaves claro, e faise es... es... as as 14. Bueno, o sea sí, que ao final de a familia decide marchar, a San Roque da afuera. A todas as horas a policía, a guardia civil, unha vez viñeron os valilles que se sí chamaban que eran os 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 falangestas sí. todos que viñan que as que todos non? iban a facer a instrucción a as escabas que estaba o campo o campo bello, mm. o, o deportivo. Mm -hmm. E ao voltar pois pues, souberon todos arriba a, a, buscar, a perguntar para miña, mm -hmm. eh, o miñan aí. O que viñan diante, de dicindo era un tal Cepeda que era fillo do xefe do, do, do presidente da, da de costa dos obreiros da patronal. Sí, mm -hmm. E aquela, Que claro, non era querido, pero pois sabes o que pasa sempre. Má. Pero miña non tiña nada que ver, non, non <tira> o no, E viña cascopeta, escopeta e dice... Me, me que iban as manifestaciones pidiendo a cabeza de mi padre. E eu vengo aquí que me quite a mía. cascopeta, escopeta, dando a escopeta para que quitar... E meu pai dí, pero, pero, que, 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 espera un momento que vou a llamar para que veáis que... O sea, que non é unha foraxida, que é unha, é unha señora. Mm. E chamou Elvira, ven tan. E, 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 isto, o da baixo, da, ca, que era o dono da casa, era Cabanela. Sí. Que tiña, mm, tiña, sí. non sabe se Cabanela. Bueno. Por resto, te saleu e dixo, que pasa aquí? Dice, dixo, que maneira de perseguir a esta señora? E se encarou mm. con el jefazo e mm. dixo, e tú, lárgate de aquí. Dice, dixo, por la cabeza de esta, con la, eh, por la cabeza de esta señora, de, eh, respondo yo con la mía. E iso Elvira durou moito tempo, esta situación prolongouse moitos anos. Claro, non, moitos anos, no 37 foi cando xa fomos para pa San Roque. Claro, e aí calmouse todo. A, calmouse, está certo punto, porque eh, ao pouco de chegar veu a policía tamén ali que te, nos uh -huh. tiñamos unha denuncia de que tiñamos claro. plata enterrada no xardín. <laughs> <laughs> o sea, bueno, era algo que Por que cre crees que van contra eles, Elvira? Pois oh, nada, porque eh, miña nai era, era presidente, o cargo non tiña cargos políticos, era presidenta da agrupación republicana femenina. Pero, según me tendito ela, era unha agrupación de mulleres que iban contra a guerra. E despois era cultural, deso de lembro meu de estar ali, que estaba na rúa de San Andrés. Eh, había unha que era profesora de piano, outra, e daban clases a as so, as fillas das E iso era subversivo, non? Eso, sí, es, era todo... <laughs> Pilar, por que perseguían os pais de Elvira? Porque en, dentro da de historia de Galiza non cumprían ou non cumpriron coas previsións do, do, do propio sistema. Porque é moi interesante marcar que a rehabilitación do galego nace na clase social preparada para eh castigalo, para excluílo. Claro, aí entón, rómpese, rómpese. Aí unha tradición nefasta que se que se rompe e son efectivamente son pequenos burgueses ou son claro. xentes liberais preparadas, eh cultas, pero que din a modernidade para Galiza ten que ser fundíndose co propio pobo e asumindo o galego como sinal como facendo audível Eh, eh, e eh, públicamente e eh, dándolle toda a modernidade claro. precisa. Un cultivo literario pequeno e así limitado xa non valía. Claro. Entón, de ahí, claro, ese é eh, un grande pecado. É a cuestión do idioma e a cuestión da defensa eh, de Galicia fundamental. Despois, ir mandades da fala son, xa está moi dito repetido, pero é totalmente certo, son un xerme, claro, do nacionalismo Dale. contemporáneo. Deixe un momento, porque temos unha pequena y ahí conexión con, con, una, con Marina, una, que é a vegato portuguesa, una, como sabemos que sí. Eh, vai nos contar bueno, os titulares grosos deste de, de movimento uh -huh. das Irmandades da Fala que, como decíamos antes, remata a fundación do Partido Galeguista e eh, que ten algo que ver, por certo, con este sitio no que nos atopamos. Moita relación co, por, con, os portugueses, ese eh, con Portugal. Claro, claro, sí. claro. claro. Bueno, é pues, eh, que a nosa compañera de é portuguesa brasileira. Periódicos, entonces, periódicos vais, vais con que... cartas, cartas de meu pai e de Vítor sí. Casas a empresa de Lisboa. Eu teño periódicos. Claro, a relación era... E te, te dicías que, que lías clásicos portugueses Aquí, nada, ah, con toda todo, con naturalidade. todo, todo claro, todo eso, de claro. Queiroz, Claro. Claro. Leonardo Coimbra claro. Todos esos claro. claro. bueno, pues, Vamos Pero a tomar tíos, esa, esa conexión tíos, tíos, tíos. Porque como decía a uh -huh. Marina eh, eh, Brasileira portuguesa bueno, eh, Unos pequenos apuntes de que eran as Irmandades da Fala Decía que algo teñen que ver con esta casa de Maiz Porque os primeros artigos Que bueno, significan a posta en marcha do movimento, do movimento das Irmandades da Fala Se publicaron precisamente Nas páxinas da Boa de Galicia no ano 1916 Así que imos ver que era esto Das Irmandades da Fala eh, Que estes eh, días conmemoramos podemos dicir que todo empezou o día 5 de febreiro de 1916. Aquí nesta casa, na voz de Galicia, foi entón cando Antón Villar Ponte empezou unha especie de campaña para a creación das Irmandades da Fala. Facíao nun artigo asinado por él que se titulaba El cimiento de la afirmación gallega. Escoitamos un extracto. y cómo hablar en gallego es todo cómo hablar en gallego significa inutilizar andadores extraños poner lindes al intrusionismo y sentar la base de un pensamiento y una acción propios llevándonos a la búsqueda y encuentro de nosotros mismos en el fondo de nuestras almas como la generación del gallego sobre todo entre la clase media nos llevaría a la renuncia de ese inútil esfuerzo que hacemos al castellanizar ridículamente los conceptos las palabras y el acento unificándonos poco a poco en sentido nacionalista obligándonos a querer la patria natural como toda afirmación gallega, tiene que asentarse en un lenguaje autóctono, pues de otra suerte carece de realidad. Aquí veréis si es o no urgente arribar a la creación de una liga de amigos del idioma. Sin esa liga, los que piden actos habrán de contentarse con palabras. Iso foi en febreiro, só tres meses máis tarde, o 18 de maio de 1916, os irmáns Villarponte, Antón e Ramón, convocaron unha asemblea na Coruña na que participaron unhas 20 persoas, entre ellas estas Florencio Bahamón de Lores, Manuel Lugris Freire, Francisco Tetamanzi, Luis Porteiro Garrea ou Uxío Carré Alonso. Aldao. Nesta xunta acordouse a creación dunha Irmandade, o seu nome Irmandade dos Amigos da Fala Galega. Foi tamén entón cando nomeou a Antón Villar Ponte como o primeiro conselleiro desta Irmandade. Pero en que consistía? Cales eran os seus objetivos? O máis destacado é que foi a partir de aí, de 1916, que as Irmandades empezaron a desenvolver un programa político e ideolóxico que rompía definitivamente co regionalismo e instauraba o nacionalismo. Decía cousas tan actuais como estas definían a Galicia como nación. Reclamaban a autonomía integral de Galicia e tamén a cooficialidade do idioma galego. Tenían como objetivo generalizar o uso do galego na vida cotidiana, política e institucional na Galicia. Querían, ademais, ter un Parlamento galego elexido directamente polo povo, un poder judicial desenvolvido polos cidadáns, un réxime tributario propio e a igualdade de dereitos da muller xa entón e falamos de 1918 piden ollo a supresión das deputacións provinciais o control da política económica ou por exemplo a soberanía estética de Galicia, e decir que se conserve nas construcións o estilo digno e propio de cada marco xeográfico de Galicia. A irmandade foi crecendo e despois da asociación creada na Coruña xurdiron ata 28 agrupacións locais en toda Galicia. EcoTempo tamén se crearon en Madrid na Habana, en Buenos Aires. Destas agrupacións participaron escritores como Vicente Risco, Ramón Cabañillas o Castelao. Chegamos así ao ano 1920 e cando as Irmandades propoñen a institución dun día oficial de Galicia. Deciden escoller o día da festa de Santiago Apóstolo, dotando así de un contido laico unha festa civil tivo impacto na vida cultural con o impulso do teatro en galego e ao ampliar o uso do galego na literatura, máis aló da, da poesía, pero tamén tivo impacto na vida política de Galicia foi en 1931 pouco despois da instauración da segunda república que se convoca unha asemblea nacionalista na que se acordou a creación dun partido político que aglutinase o galeguismo nace así o partido galeguista e aí en 1930 31 cando se disolven as irmandades da Fala. Bueno, modernísimo o que se plantexaba dende das irmandades, eh, obvio, moita xente que escoitara falar, pero que non sabía exactamente que era eh, o que se estaba eh bueno, pois pues, eh loitando, polo que se estaba loitando dende das irmandades, se sorprende por con algunhas cousas das que seguimos sí. a falar, sí. non pilar. Exactamente, é que aínda comentáballa Alvirante el e ela estaba de acordo, ainda non o ponderamos ben, é decir, non nos decatamos mm. até que ponto aquí con protagonismo en Galea con epicentro na Galiza, se está a eh, elaborar un pensamento e unha política moi práctica e moi pragmática eh, e, ademais, ollando para o mundo desde a Galiza. Porque eh, non se pode perder de vista que, en 1916 estamos no Ecuador da Primeira Guerra Mundial, pero xa se aluma a aplicación da doutrina Wilson de autodeterminación e o nacimento do que a prensa denominaba daquela a, a mesma voz sí. um, de Galicia tamén, nacimento de novas patrias, é dicir, nacimento de claro. novos estados. Entón, aí temos Polonia, aí temos Irlanda, aí temos Checoslovaquia, aí temos toda unha serie, unha reconfiguración do mapa, do mapa xeopolítico político, e europeo. Claro. E aí é onde vin Galiza, ten que ser, dicíase como Irlanda, ou ten que claro. ser como Bohemia, é claro. dicir, como Checoslovaquia ou claro, Chequia, claro. eh, oxe. Eh, temos unha lingua, estaban moi pendentes de como o polaco se normalizara, ou o húngaro ou o checo, o primeiro a respeito do ruso ou do, ou do alemán, e os segundos idiomas a respeito do alemán tamén. É dicir, de, hai unha viveza enorme. hai unha en modernidade, de, insisto, porque, eh, vamos, outro, por, as deputacións provinciais, chama atención con toda, que, entonces, con toda, que seguimos con toda, aquí Falando do mesmo, con toda clareza e ¿no? falan xa caducas, neste manifesto de 1918 é que falan claramente de un poder galego e das facultades de un poder galego e que isto é vital para uh, situarmos ben como están vinculando lingua, cultura economía e institucionalización galega e non son uns románticos soñadores. Sí, non, absoluto claro. están dotados de un sentido absolutamente claro. pragmático e, e absolutamente político, político. E, claro, claro. e un pormenor de modernidade que eu quero e que ademais ten moito a ver coa cidade da Coruña e que Elvira lembra perfeitamente porque súa nai foi claro. protagonista directísima é o papel das mulleres claro, é que esta organización política é das primeirísimas por non dizer a primeira en todo o Estado que proclama problemas políticos primeiro, primeirísimo, igualdade de direitos para a muller con toda clareza, e aquí na Coruña, na cidade da Coruña, constitúese a irmandade eh, da fala e eh, Feminina, onde Elvira Bau é a secretaria, está Josefa Vázquez, está Teresa Chao, claro. a muller de Ramón en bueno. eh, Vilarponte, está Micaela eh, claro, Chao de, tamén de, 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 de a, a de Antón, a muller de Antón Vilarponte, sí, pero morre, está ¿no? María Miramontes, claro. está Generosa Casal, ma, Teresa Fernández, Avelina Fernández, todos os datos. Tiene unha viveza o un movimento, ademais, quero dicir. Sí, pero atención, con moitas delas, asociadas de Irmandades da Fala non por esposas ou irmás no, el senón elas propias claro. e máis, María Miramontes e Ángel Casal, conhecense no xeo das Irmandades claro. da Fala e as modistas estaban particularmente interesadas, porque ela era modista particularmente, verdade, interesadas neste movimento, de maneira que aí hai un empuxe que nos leva da mão, Fernanda e Elvira, leva nos da mau a reformatar completamente a nosa propia historia claro a empezar a librala de adherencias, de claro. preconceitos de rotinas estúpidas claro. como se si fósemos así unha especie de imitadores en absoluto, claro. este foi un momento de unha independencia de criterio de unha bizosidade, claro, de unha modernidade, de una modernidade claro, claro, total, porque xa o dician eles, o, a, o bello era pues, o tratamento que Antón Vilar ponte tamén, un artigo que lle censurou el Sol, dirigido polo antepasado do señor Aznar sí, pues, sí, mesmamente, sí. pois pues, claro, e xa xa imixinades. Mi distinguido Dille Manuel Aznar, sí, o director del sí. Sol ano 1919, mi distinguido compañero, adjunto devuelva a usted su artículo, Galicia seguirá siendo colonia. En primeiro lugar por ser demasiado extenso e además porque non encajan en as condiciones del período, así ah, en general. 1900 Pero elvira, todos estes nomes que no está dicindo Pilar eran eran os amigos da tua casa, non? Así é, así Eran os os que formaban parte dos eh, círculos dos eh, teus pais, así, a xente que formaba así parte así. da Es que foi de todos eles, despois de todo isto pues, que vos marchanse. Pues, que como era Castelao Elvira? Era, bo, o sea, era un santo, eh. Eu, eu, eu lembro vera, porque Rexel era un hombre moi <laughs> moi alto. Me estaba li metide, nunca chegaba ao final, o sea, cando me cando me collía para darme un bico. E o, se vos lo contei xa vos. O fillo que tiña 14 anos que moi lle morría. Pois ese, cando viñan aquí a, a, a Coruña, pois xogaba con nos, o sea, era, era algo maior que, sí. que eu, pero vamos, máis ou menos. Uh -huh. E viñan aí, pois, eh, cousas de pais, cando se atopan os pais, e se vean, porque hai sí. que guapo, Va que bien vestido. Va a ser mal, son y, mozos, esas eh, cousas. Pois, a, a, miñan aí, e dicía Alfonso, ai, este rapaz, e eh, que é inteligente e borrapaz é ben parecido e e ese caso da pa o lombo dicía el viriña fillo único e ben educado solo noso señor. Que é, es, eso é claro. es genial. Es, sí. es que de como era el. O humor, humor, o sea, humor, o humor constante. Era así. Elvira, hai moita xente que sí. di eh, por estas cousas, esas construccións posteriores que se foron facendo uh -huh. que Coruña é unha cidade pouco galeguista, sí, que lle sí, gusta, hai xente sí. que di esto, vostede que lle diría? No, digo que non, pero cascarilleiro, se chamaba sí, así. Si, hai xente que pensa que... esto de fora de Coruña, que Coruña é unha cidade na que non se fala galeguista, a que bueno, eh, en parte algo había. Eu lembro me cando fomos para San Roque, que San Roque era o último... Eh, estaban as cuchiqueras, ali criaban os sí, porcos. Sí. A nosa casa era a última casa da, era unha de, de mariñeiros, non sabía, ca, pequenas, era. E resulta que cando fomos... Lembro-me que eu estaba na, nosa rinda, xardín nosa casa, tiñamos unha muralla de cinco metros, sea, estábamos pechados, como que me dicen. Pero oía, oía a veciña que estaba rifando co, co rapaz, e dicía, eh, hey, tú, non seas, habla bien, non seas beijeiro, non seas oh. beijeiro. Mm, non no seas no se beijeiro. os beijeiros eran os que viñan a, a xudar nas tareas de... Sí, facía unha traducción de, de ahí labor, ahí. En... No. No. non sabes, sí. e viñen e se ponían na, donde está o instituto, sí. en na, na Praza de Pontevedra, sí. había uns eucaliptos, enormes. Sí. E se ponían ali arredor dos troncos e traían os hachos e tal. Entón, a xente de, do redor, porque o, o que é o, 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 estadio de Riazor, aquel eran hortas, claro, eran leiras. Claro, claro. Entón, viñan, esa xente non eran capaces de, de traballar eles toda, A horta eh, eh, iban facendo, facenxuda. Esa xente viñn viñan de Arteixo, O yeah. por aí da place viñn pola esta rúa de. Sí. De, y de, eso era o que non quería de, nadie, no? O sea, que no... Sí. aparte... Di, Pareces di un bello for... <laughs> claro. bueno, bueno, Jaime. todo esto... Ella, auto... todo a es que ben falaba ela. No? Para, o sea, claro, claro, claro. Él ha Auto, auto, <laughs> auto. Habla bien. Pareces un bello ah, Todo isto, Pilar, supoño que era o que eh, sí. cuando empezó a noche 36, cuando acontece todo aquello, todo isto era eh, o que Franco e o, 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 a dictadura quere quere acabar, Que ¿no? quere arruinar todo este movimento do que estábamos falando. Exacto, ¿no? exactamente, porque ademais hai que ter en conta que o Partido Galeguista constituído como tal non chega a durar ou a poder cumprir un quinquenio. Claro. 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 En Pontevedra, nos primeiros días de decembro de 1931 constituíse como tal Partido Galeguista, non como moi ben se dición na reportaxe, agrupando eh, faccións e eh, agrupacións de que existentes por todo o país pero en xullo de 1936 efectivamente pasa a, a acontecer xa, quero dicir, xa queda a súa actividade absolutamente cortada. E entón, claro, aí hai que ter eh, moi en conta que do triángulo, digamos, peninsular eh, catalán, eh, vasco, galego, o caso máis contestatario e máis revolucionario era o galego, porque xa levábamos moitos, moitos anos, realmente séculos de dominio interiorizado dentro do propio país e asumido, ademais, como natural. Entón, claro, aí do que se trataba era de eh, ese tipo de, de levantamento nacionalista galego, de movimento en marcha, de unha cultura realmente espléndida e esplendorosa, porque, ademais, é que teñen a, a capacidade desacomplexada completamente, dizer, de ben, a universidade a que serve? A universidade serve a, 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 a máis colonización Dos nativos, dos galegos. Por tanto, seminario de estudos galegos, polo que tanto chorou e que tanto reivindicou Castelao, claro. xa no auxilio claro. de Buenos Aires. De maneira que, claro, era unha naturalización con cualidades, realmente, como moi ben dí Elvira, cualidades sin vulgares, porque non é, é moi é, frecuente que na mesma xeración se reúnan personalidades tan relevantes. Pero claro, preguntabas antes da Coruña, xa en 1907, a, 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 a Lugris Freire está proferindo en Betanzos, aquí ao lado, o primeiro discurso político en galego. Pállos un discurso dirixido aos de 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 claro eh, carácter agrarista, claro. por tanto é que aquí eh, claro, esa toda esa esperanza enorme tratouse xa no no 36 de Cortala. É claro, aí eh sucumben tamén cantidades de, de nacionalistas galegos os que non puderan ir ao exilio ou a ou a ou a emigración sí. eh, eh que tamén é un promenor que compre efectivamente subliñar porque Galiza tamén ficou encaixada ou fichada como por riba sí. aínda sí, para máis masoquismo como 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 franquista como colaboradora eh, eh pensaste ¿no? algunha vez que terías ido eh, de Galiza se non chega a pasar o que pasou, <laughs> quero decir. Sí. Eh, sería Irlanda, o sea, sería sí. un país independente. Sí, eu esa imaginación, desde logo, eh, esa ucronía, eh, solteina, Soltein, efectivamente. ¿sabes? Como Irlanda, que, que, querían, de, de, que fuera de como, de Irlanda, de ¿eh? de como Irlanda. Como Irlanda, erguete anda. Eh, e bueno, elvira y que a... podía ser irlandesa perfectamente. Perfectamente, perfectamente por lo por lo físico, por por lo lo físico. Nada, físico lo, sí. Por nada, por os cotos estás. Mira, meu pai tiña o, ollos claros, sei. Eh e, e, e había na familia dúas tías miñas que tiñan Marros. Sí, pero eh meu pai e eh, outra ar armán máis nova sí. os, os tiña claros. Miña nai claros, os meus avós claros, o sea, non podía ser recastada, claro. eh. Diciabos, que que iso sí. que, que lamentamos tanto agora que a que reiteradamente se lamenta o escaso ou nulo peso político da galiza sí, no estado sí. e nas decisións que o estado condiciona hoxe en día a respecto da unión europea claro eso a historia efectivamente de galiza teria mudado eh, completamente porque se inauguraría estamos no ano 1936 en que se vota mayoritariamente ou en que, o o que esta dicito o estatuto 28 de xuño de 1900 dese de ano 1936, estaba empezando a o 15 justamente o 15 de xullo Castelao e outros deputados galegos están entregando claro. en Madrid ante Azaña e Martínez Barrio, claro. o presidente da República e claro. o presidente das, das Cortes. Foi Castelao quen o resgatou con forceps nas Cortes da República celebradas no Mosteiro de Monserrato o 1º de febreiro de 1938, o sea, estaba... porque estaba sí, oculto. Quero dizer claro. que realmente a, o que é absolutamente admirável é estes elementos, estes homens e estas mulleres de que estamos a falar, tiveron que loitar contra tantísimos frentes que case que parece imposible, porque chegaron, Antón Vilar Ponte, de incluso, sendo deputado, o sea. non do Partido Galeguista no 36, que xa non puido xorzar, senón sendo deputado da Orga, pero diríxese ao goberno republicano correspondente e di,

non temos nada que agradecer a monarquía española A xalá que os galegos tivésemos algo que agradecerlle claro. a república denos un motivo claro. para de algo de maneira bueno, que pues, non aloita a moitísimos déxame porque frentes, falamos da república, no, eh, no ano loito, 2013 eh, Elvira Varela Bao foi nomeada republicada de honra pola Comisión de Recuperación da <laughs> Memoria de Histórica son só filla <laughs> de bueno, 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 bueno. Que, moito máis que filla de decía que hai un momento eh, dese acto que bueno está colgado nas redes sociais, en Youtube, e que rescata porque quería compartirlo con Elvira a ver si se arranca como se arrancó aquel día y vamos a verlo. Ya sé, no me noticia, que merece, es que <laughs> Y ya no es monarca Don Alfonso XIII. España, España, tu valentía, la monarquía ya destruyó. España, España, tu vieja historia tiene otra gloria por su valor. Buah, Que, que estábamos que estaba cantando Elvira. Esa canción eu non sé, sei, eu sei que me cantaba cando era nena, pero non ¿Sí? non non no, no, no sei. Sé, Apareceu ni, así na cabeza de repente. E no, non eh, no, hai, ah, un outro día na festa da da Ceia da República, ¿Sí? me ya tuve que cantar para que anotaran ali porque non Ah, non, o sea que canto e agora non non no cantaría un pouco agora. Ai si, sí, a sé, ver, que ven, pasa que, eh, que a miña voz Bueno, si, sí, po xa me gustaría a mi ter po esa voz. A un poquito, pero moi desagradable un poquitillo. A ver. A contaros vengo la última noticia, que en el mundo entero la atención merece. Hoy la vieja España es republicana y ya no es monarca don Alfonso XIII. Cuando el gran triunfo de las elecciones, un grupo de obreros gritaba con saña, muera el rey Alfonso XIII abajo el ex monarca. Y el, de, y el rey destronado gritó: ¡Viva España! España, España, tu valentía, la monarquía ya destruyó. España, España, tu vieja historia tiene otra gloria por su valor. Eh, no sé si sigue, y eso, pero, ¿y eso es que que no era lo que cantaban, Había que, que aplaudir un poco. Es ahora lo que cantaban de nenos. Sí. Eh, cantaba, cantaba eu, eh? non sei, non sei que, que, que non sei, pois pues, tiña gracia. <laughs> a música bueno. daba unha importancia fundamental. Sí, claro, para os da, os daba, os, nos nos claro. Daba, daba, nos nos daba. parece, claro. Eh, mira, estamos rematando xa, o sea, pero sí. é, que lle parece como están as hay... cousas agora? Eu que sei, pois eu... A ver, como dín ali, en... en, en... Ai que, a ver, que pasa? A ver, que pasa? A ver, que pasa? pasa? <laughs> <ver, ¿qué> pasa? <laughs> <laughs> Bonitas non están. Pero, pero está, pero, está, pero está, está, peor, está ¿no? interesa yo que pasa, veas noticias. Ah, claro, ¿sí? estoy deseando ver que, ver que pasa. Pero... De momento están en stand como dices. <laughs> pues Elvira vale lavado, de verdad. Tenemos Gracias. ocasión de seguir falando porque é unha maravilla como, sí. como lembramos no, todo o que aconteceu no, a vitalidade sí. que conserva los 90 anos, insisto, sí, que a veces... 90 si años, tirar... bueno. un privilexio. Sí, efectivamente, un privilegio sí, e un honor. Sí, acabo, de no, hacerlo, sé, cuidado, que tampoco no, no, a Bueno, si, efectivamente, no, no, bueno, bueno, sí, aquí no no, no, no llevo tengo años encima, los claro. Ten, ten casi, los, 89. El día 29 de marzo. Bueno, pues de estaremos marzo pendientes de 1926. Bueno... Pois pues apuntamos esa data, Elvira, de verdade. Un auténtico privilexo bueno, eh, para, para mí, e sei que para, para mí, Pilar tamén, acompañar... Muy, muy, muy acompañar... Non, non dá la talla, bueno, pero bueno. Bueno, sí, Non a dou esta tuve. Moitísimas grazas por acompañarnos bueno, esta noite. Gracias Pilar, a vos. Pilar, graciñas tamén. Eh, teremos gracias, ocasión gracias de seguir ser. falando das irmandades que ainda quedan moitas esperadas que vou memorar. Gracias, de verdad. Gracias a vos. Imos continuar porque temos sentadinho ali xa na... Na mesa pequena, o noso seguinte convidado. Jorge, mira, moi boa noite. Esto, avallado, eh, estou Estás alucinado, eh? sonoro. Estás alucinado. vaya, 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 moi ben. No, Impresionante, cosa... ¿eh? ter que estar á altura do que acaba de acontecer, a ver se de manter a atención. Imposible. <laughs> Bueno, Uce Rodríguez, boa noite tamén. Moi ben. Bueno, Jorge, mira, calquera excusa de boa para traer a Jorge Mira a a este programa, pero queríamos en concreto falar hoxe eh, de una historia que, bueno, que está despertando moito interese por parte da xente, é eh, que o famoso eh, cambio de fuso horario por parte de eh, España en no conjunto eh, Galicia en particular, a partir de esa proposta que escoitábamos aí uns días eh, de boca de Mariano Rajoy, de que pasáramos a ter a hora de Galicia e de Portugal. Temos temos a Pilar e a, e a, e a, e a Elvira levantándose. Bueno, se si te parece antes de nada de falar, porque a noticia aquí que Jorge Mira está de acordo con eh, que se mantenha o fuso actual, non? Exactamente. Por qué? Por tres ideas, basicamente. A primeira é que un cambio de fuso non repararía nada o problema horario español, o suposto problema horario español. Segundo, esa idea de que en Galicia anoitece no brán a unhas horas aberrantemente altas, é sí. falsa. Acontece noutros sitios. Acontece noutros sitios. E terceiro, que a xente está razoando sobre un mapa plano de Europa cando a Terra é unha boliña redonda. E isto leva a certos erros graves, como falar dun horario europeo, un único horario europeo, ou a dicir, como dicía un día Albert Rivera, que isto del horario é Greenwich e non Alemania. Entón, ese ah. tipo de esas tres cousas... Eh, Sí, bueno, pues hemos hablado de esas tres cosas, pero Usía Rodríguez a eh, va a nos dar algún dato más. Que voy a tratar que ver... de resumir los argumentos que tanto Jorge Mira como su compañero José María Martín Olaya, que es doctor en ciencias físicas de la Universidad de Sevilla, tratan de explicarme durante toda esta mañana que le vamos hablando por teléfono, así que voy a tratar de resumir esos argumentos. Hemos eh, tratar de respostar a varias preguntas, comenzando por esta: ¿Es necesario cambiar nuestro uso horario, podríamos decir, si la hora es necesaria adecuada a la de Reino Unido o a Portugal? Esa es la gran pregunta. Y frente a todos los colectivos que defienden esa teoría, tenemos a ese grupo de científicos que mantiene exactamente lo contrario. Para entender sus argumentos tenemos que partir de una frase que podría resumirlo todo. No es lo mismo el uso que los horarios. Es decir, nuestro uso no es el culpable de nuestros horarios. Y para empezar, vamos a enseñarles cómo amanece en Europa. Tomamos de referencia el invierno, porque es el que lo marca todo. Vamos a verlo. Música Y aquí llegamos a su primera conclusión. Nos queda claro que amanece a la vez en España, en Alemania y en Francia. Algo que no va a cambiar aunque se cambie el uso horario. Es decir, aquí se va a seguir haciendo de día una hora antes que en Inglaterra, pase lo que pase. Esto explicaría la buena adaptación al llamado horario de Berlín. Además, tiraría por tierra como anécdota una leyenda urbana: que Franco cambió la hora para contentar a Hitler. Y es que hay que decir que el bando republicano también se acogió a ese cambio. Pero seguimos con sus argumentos. Una frase de nuestro invitado, de Jorge Mira. Atrasar la hora solo serviría para trasladar la vida de los españoles una hora más hacia la noche. Y aquí vamos a poner un ejemplo. Imagínense a alguien que termina de trabajar a las 6 de la tarde, hora a la que se pone el sol más o menos en invierno. Esa persona sale cuando se está haciendo de noche. ¿Qué pasaría con el cambio de uso horario? Pues que el sol se pondría a las 5, así que esa misma persona saldría de trabajar ya de noche, más de noche que antes, verá anochecer desde su puesto de trabajo. Ahí está uno de los grandes problemas, la solución que dan los partidarios al cambio de uso, pues que también se va a cambiar, adelantar la salida y la entrada del trabajo, así que cuando todo se reajuste, no sabemos cuánto tiempo llevará, esa misma persona, nuestro protagonista, saldrá de trabajar a las 5, a la hora que se pone el sol, exactamente igual que... Tenemos ahora con este uso horario sin cambiarlo. Y es que nuestra vida acaba siempre adaptándose a las condiciones solares. Vamos a seguir con ejemplos, con la hora de la cena. En Londres se cena a las 7 de la tarde, en A Coruña sobre las 9 y media. Visto así, nos queda claro que solo guiándonos por el reloj parece mucha diferencia. Otra vez esos horarios locos de los españoles que dicen, pero vamos a guiarnos también por el sol. Vamos a tomar como comparación la hora a la que se pone el sol. En Londres a las 4 de la tarde. Así que cenan. ...fíjense, tres horas después de que anochezca... ...en Acoruña anochece sobre las seis y cuarto ese mismo día... ...así que cenaríamos tres horas y cuarto... ...después de que se ponga el sol... ...visto así, esa gran diferencia que veíamos... ...ya parece desaparecida... ...otro de los grandes argumentos que ponen sobre la mesa... ...estos detractores de la modificación... ...es que la homogeneidad no es viable... ...no podemos tener todos los mismos hábitos... ...tener un horario europeo es muy difícil... ¿Por qué? Pues otra vez la respuesta la vamos a encontrar en el sol. Nos situamos, por ejemplo, en el 15 de diciembre y vean, en A Coruña ese día anochece a las 6 de la tarde. En París, como ven, a las 16.55, a las 5 menos 5 minutos. En Ámsterdam, a las 4 y 27. En Berlín, a las 4 menos 5 de la tarde. Y en Estocolmo, fíjense, ya se hace de noche a las 14.47, mucho tiempo antes que en A Coruña. Eso explicaría también que los horarios no pueden ser los mismos. Moitísimas gracias, Uxía. Eh, ha quedado claro bueno, eh, ese argumentario que contraven un pouco a liña máis oficial eh, das últimas semanas, porque o primero que se comentar, Jorge, é eh, que unha cousa é o fuso horario e outra cousa é os horarios laborais dos españóis, que non teñen nada que ver. Quero dicir, podemos cambiar o fuso e seguir saindo de traballar ás nove da noite, que é o principal problema que temos para conciliar. Son cousas diferentes, non? Efectivamente, diante de nada, vas me permitir que lle deus parabéns a Uxía. Que traballo tan extraordinario, que gran tipo tes. Bueno, tivo aí persoas que lle explicaron moi ben as cousas, como a doita Os horarios son a maneira na que as persoas repartimos a nosa actividade ao longo do día. E marca unhas horas de inicio e unhas horas de final, é uns intervalos, é mm. o reparto deses intervalos. Por tanto, cambiar o fuso para diante ou para atrás non vai a cambiar nada. A persoa que cesa unha explotada laboral e que ansíe cambiar de vida, non vai cambiar de vida por cambiar de fuso horario. Se unha persoa traballa 10 horas, non vai a traballar menos horas por cambiar de fuso horario. A famosa xornada eh, única, olle pode-se puñar única sin cambiar o fuso. Claro. Se a quen quere cambiar os seus horarios, que cambien os horarios que se senten pois pues, os asentos sociais, patronal, sindicatos ou goberno, e que cambien os horarios, pero o fuso non ten nada que ver nisto. Que é isto que traes aquí, Jorge? Pois pues isto é eh, basicamente o que decía, o dixía, sea, o que pasa é que o contralelo tamén, pois, pues, no, a casa é que sobra. Imaginemos que unha persoa pues, ten un horario comercial pues, de 10 a, 4, a 2 e de 4 a 8, ¿vale? entón, bueno, pues, pode dicir que ten unha vida horrible, que sale moi tarde, e poñámonos un día no cal, pois pues, o sol se poña cando ele está cerrando a persiana ás 20 horas. Entón, dinlle, bueno, mira, vamos a cambiar xo fuso. Entón, cambian xo fuso, e claro, o cambian xo fuso, o sol vai se puñer ás 19 horas. E de cerra a persiana, e cando o cerra, dí, ostra, é de noite. Pero dinlle, tranquilo, eh, tranquilo, que ximos a tamén facer que salas unha hora antes. Eh. Entón, facer que salas unha hora antes, quere dicir que vai xe van a facer isto. De 9 a 13 horas, e de 15 a 19 horas. E cando saia Por la porta da igual. Que sigue pasando exactamente o mesmo, esto. non cambiou claro. a súa vida en absoluto, non? Claro, de todos os, Jorge ten sentido que teñamos a mesma hora eh en Galicia e en Cataluña, porque sí que hai moita diferencia, evidente dunha hora casi. Ten sentido? Es é un problema distinto. España é un país que abrangue 13 graus de da, da, do arco da, da claro. esfera que é a Terra. Por lo tanto, isto implica casi unha hora O sea, que está en un fuso épico, Ocupa, digamos. Bueno, ¿no? Ocupa é máis ou menos un fuso, sí. pero claro, eh, eh, eu creo que o horario é unha cosa de, que coordina as persoas. ¿no? A todo século XIX, cada persoa no mundo tiña a súa propia hora que era só. Sí. O relóxio é un invento do século XX, de finais do século XX. Bueno, relóxio, invento non. Sí, Tra, bueno, sí. Pero que que creo sí, que, que, que que está que se relaciona coa expansión de ferrocarril, ¿no? Que sí, tiña sí, que ter unha hora, sí, sí. unha claro. convención para que as cousas eh o noso so, Os ¿no? nosos sometementos so, os reloxos, ¿no? A nosa sometementos os reloxos é unha cousa pues, relativamente moderna. A Toxo do 19, a xente pois pues, poisía polo sol e eh, un señor de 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 Carnota tiña un un horario decento dun de señor de Girona. Claro, bueno, pois pues, queremos volver ao so século XIX, pois pues vale. Pero é que agora é coordinación entre persoas. Ton eu eu son dos que sostén que España ten que ter un horario coordinado único e tamén único con Europa. Mm. Uh -huh. E de feito xa se ve tamén como polo polográfico este que poñíamos sí. que a liña que separa os amenceres, que é a zona do ano, sobre todo no inverno, que determina pois pues, o inicio da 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 actividade humana, está sincronizado, non? Empieza primeiro por pues, un eixo que sería Múnich, eh Milán, Barcelona, Valencia, despois viría o fío Berlín, Madrid, Sevilla, ah. despois viría O Fío, Hamburgo, París, eh Santander e eh, por último Ámsterdam, claro, claro. eh, Coruña. Outras ¿no? eh, cosas que decides é eh, que analizado dun xeito científico todo este asunto non son tan extravagantes os horarios españoles, sí. non? iso, sí, bueno, iso hai xente que estuda moitísimo, José María Martín Olalla, sí. profesor da Universidade de Sevilla, que antes sí. que mencionaba o pues, ten un estudo pois pues, bastante prolixo. O sea, hai uns gráficos, bueno, eh, eh, complicados, complicados de entender, no que efectivamente, eh, bueno, a partir dunha serie de variables, eh, chega a conclusión de que isto de que nos estamos todos e que facemos as, horas, as cousas horas máis raras do mundo non é exactamente así. Non vale? exactamente así. Porque que face esta conta que facía o en función claro. da hora a que anoitece, ou agora eh, a que amanece. Non? A terra é redonda, polo tanto, a terra inclínase eh, cara, cara ao sol, e polo tanto, a raia esta de Greenwich famosa non conta nese, nese claro, caso. Claro. Polo tanto, eh, os nosos horarios, a xente máis ou menos vais adaptando ás condicións do sol que ten. A xente non é parva, e a xente non regula o sol polo boletín oficial do Estado. Non? A xente marca o seu inicio de xornada polo punto de saída do sol, que é o punto identificable claro. a saída do sol. Claro. Por tanto, os nosos horarios vais adaptando ás nosas condicións solares en todo o mundo, non claro. en España só tamén, isto de que son esos horarios tolos, que en, que en, España, en Galicia se poñen o sol tardísimo a unhas horas aberrantes, sí. pois mira, na Coruña, o día que máis tarde se pon o sol é as 22.17. En Ámsterdam, as 22.10. teño aquí anotado, sí. en, en París, as, as 10 da noite, Bruselas, as 10 da noite, Madrid, 21.49 horas. Pónse máis tarde en Ámsterdam que en Madrid. Es decir, eh estou falando de Amsterdam ou falando da Haia? Sí, bueno, si es si parece, sí, cerra, Bruselas, eh, De todos de Europa, estos ¿no? hay un dato que otro día comentábamos aquí eh que hay una localidad de, do Concello de Fisterra, Castro, que o 26 de xuño ás 12 menos cuarto da noite hai luz crepuscular. Eh No, falso. Falso. A luz crepuscular é eh, aquela luz que procede do sol cando o sol está 6 graus por debaixo do horizonte, Nese margen de 0 graus a 6 graus, aí é cando se define ou a luz sí. crepuscular civil. Sí. Esa luz crepúscula civil, a nosa altura, máis ou menos, ven durando como 40 minutos, máis ou menos. É dicir, que a sensación de luz, pero son da costa da morte, a mí non me van a decir isto, pois eh? eh, pues dura máis ou menos hasta as 11 menos 10. Despois hai diferentes grados de crepúsculo. O crepúsculo é precisamente máis tardío en Ámsterdam que na Coruña. É dicir, en Ámsterdam, unha señora de Ámsterdam verá unha sensación de luz máis tarde incluso que unha señora de Fisterra. Eh? Porque o prepúsculo crepúsculo esa zona de do Sol que está a 6 grados por debaixo do horizonte, Na parte norte xa entra empezamos a entrar pola zona polar, Cocal o crepúsculo é máis longo nas latitudes do norte de Europa que nas de abaixo. ¿Eh? Por que esta discusión, entón, Jorge, tedes algunha teoría de por qué, bueno, primeiro, o momento extravagante de Rajoy podemos comentarlo ou non, dun momento procesal extraño tendo en conta que está acontecendo políticamente, pero por qué estos dos fusos horarios nos gusta tanto en España e asociado incluso, eh, como decía a política moitas veces, por qué crees que se está debatindo isto? A mi opinión, aquí sí, entramos sí. a entrar nas amas. A mi opinión, bueno, a xente, pues, considera que non ten unha vida boa, as condiciones laborales son malas, entón busca un revulsivo, por favor, sea lo que sea, hagan algo Entón a ver se si meneando a botella rompe algo e cambia a miña vida. Bien, eso é a ansia da xente, non? Pero, os halles digo, iso non vai a cambiar claro. nada. Segundo, os partidos políticos, pois, intentan subir xo carro, porque isto cabe nun tuit, nun titular, non? Eh, isto que dicía o presidente do goberno en funcións, eh, horarios hasta las 18 e uso sí, de Portugal, sí, sí. pois pues eu digo, e o señor presidente do goberno en funcións, horarios hasta las 18 horas e uso de Portugal é exactamente o mismo, Que horarios hasta las 19 horas con nuestro uso actual. Claro, efectivamente. Entonces, eso acento claro. ten que pensalo. Claro. Hasta 18 horas, o horario portugués é exactamente o mesmo. Claro. Que horario? Claro. Hasta las 19 horas con o noso claro. fuso actual. Que pasa claro. que se suben ao carro. Eu empecé a eu seguín de cerca a a a tendencia esta, empezou unha asociación que era la sí, asociación para Horarios es, sí. españoles, sí. empezó a dar murga eu eu o a desde o principio. E cando Ciudadanos e comprou o discurso, xa me empecé a cagar Claro, pero que, que hai, eh, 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 insisto, se mezclan dúas cousas diferentes Unha cousa é que nos, nos queixemos de como se organizan os horarios laborais en España Exacto. Esas dúas horas a mediodía en lugar de solventar ese trámite Bueno, como fan no resto do mundo Eso é unha cousa e o fuso horario é outra, é outra. Nun momento con, eh, determinado confluíron as dúas cousas, pero non teñen que ver, non? Porque se vendeu fume como unha gran solución Esta asociación empezou a vender iso como unha gran solución claro. Entón, claro, no momento que o Ciudadanos comprou o discurso, xa me empecé a asustar Cando claro. Xa, o pato o se apareceu, se mi madriña querida, Podemos igual, eh, se o último que faltaba, que era o PP, pues mira, eu conto que o día anterior estaba na sede do PP de Vigo, dándolles unha charla, estaba Elena Muñoz, sí. estaban os, os, próceres do PP de e todos me decían que sí, e o día seguinte, plumba, la bazada. Crees que se vai facer? Eu, lamentablemente, so, creo, temo que si, sí. o, o, o grave será o que vai acontecer a partir de ese momento. A xente vais a desplazar unha hora cara a noite, é, o fuso cámbiase nun día co boi. Sí, claro, un día. Pero, o sea, simplemente con que non se cambia ahora un día, non? Claro, pero a readaptación dos horarios españoles a ese novo fuso é o que vai a tardar anos. E por iso é o opoño. poño. A mí daría igual un fuso que outro. Pero que problemas pode, pode haber nesa readaptación? O problema é que, cando se cambia o fuso, a xente vai empezar a cambiar. Por exemplo, nos hornais van a empezar a cambiar a hora de saída unha hora. Despois, horario da piscina do neno, pois pues, unha hora máis abaixo. Eh, nos hospitais, pois pues, unha hora máis abaixo. Empezaría a cambiar cada un os miles de horarios que hai, millóns de horarios que hai claro. de empresas, comercios, non cambiarían todo o seu unísimo, Habería un despiporre que tardaría anos ou décadas, eh, e por iso como o poño. Hai no. moitos precedentes de países occidentais que decidiran o cambio dun fuso horario así de repente ultimamente? Eh, o Reino non? Unido do ano 68 ao ano 71 cambiouse por fuso horario noso. É dicir, tanto que falan dos británicos, os británicos sí. cambiáronse por noso fuso horario durante tres anos. Pero eles fixeron a prova non funcionaba, porque o Reino Unido está moi arriba, claro, Está claro. na esquina, pero sobre todo está moi bueno, arriba. Entón iso será demasiada claro. distorsión, como se claro. acaba de ver no gráfico que posou Claro Os británicos quedan xa. O sea, entón non é moi normal que un país este xogando cos fusos horarios. Non, non, eh, eh, é para un disparate eh eh, eh bueno, lamento decir se alguén se ofende polo disparate, pero é que realmente pensen. O tema non é cambiar o fuso, poñer un fuso ou outro, Eso é un cambio de, de do relox, o cambio de número, non importa. Claro. O que importa é que a xente vai a tardar en adaptarse anos. Claro non todo o mundo vai a cambiar, vai a retrasar o seu horario para atrás de golpe. Claro. As tiendas, Zara empezará, pois, será a primeira, despois o puesto de chuches cambiará dentro de un mes, os sí, organismos bueno, oficiales pero... empezarán, o prime time, sí. vía V, teria que sí. empezar as 21 horas. Xa, xa, xa. Entón, como vía UV Sí, pero isto 20... non se fai porque, aparte, non é obligatorio. Quer decir cada un, finalmente, as empresas, claro, claro. Eh, claro, non tenéis, Entonces, claro, non poden ser obligadas a facer isto. Eh, os, os que falo, digo, se si, si houver un consenso de global de todo o país para decir, señores, claro. todos de repente cambiamos o horario para atrás tal, todas as horas, eu nada, nada que dicir, me callo. Xa, o sea, pero non vai acontecer non vai acontecer. Bueno, queríamos aproveitar a presencia de Jorge Mira aquí, porque a semana pasada, eh, bueno, eh, veíamos un titular dunha persoa que ti coñeces moi ben, porque ven, eh, bueno, con certa frecuencia a Galicia, eh, sempre o vemos acompañado por ti. Estamos falando de Stephen Hawking, eh, bueno, esa, ese proxecto que presentaba hai uns días, eh, Starshot, eh, que queremos comentar contigo, a ver se, si, bueno, hai que facerlle caso a isto, en esto a Stephen Hawking ou non. Eh, está falando de algo que exactamente non é a súa especialidade. Y vamos a conocer un poquillo, segundo contaba, eh, bueno, pues la semana pasada cuando apareció esta historia, eh, Xavi Fonseca, eh, que explicaba de este sitio que era esto de Starshot. 12 de abril, cuando se cumplieron 55 años del primer viaje espacial a cargo de Yuri Gagarin, se ha presentado un ambicioso proyecto bautizado como Starshot, disparando a las estrellas para llegar a Alpha Centauri. Detrás de esta iniciativa están el multimillonario ruso Yuri Milner, que debe su nombre a Gagarin, Mark Zuckerberg, creador de Facebook, y a Stephen Hawking, el científico más famoso de la Tierra. El proyecto intenta llegar a Alpha Centauri con una sonda espacial, es decir, con una nave no tripulada por humanos. Sería una nave de bajísimo coste y sería una nave realmente pequeña. Estamos hablando del tamaño de una nave, del tamaño de prácticamente una tarjeta de teléfono móvil o una tarjeta de crédito, impulsada por velas solares. Se enviarían cientos de pequeñas ondas que, impulsadas con esta tecnología, podrían llegar a alcanzar una quinta parte de la velocidad de la luz y llegar a nuestra vecina estrella en tan solo un par de décadas. De la misma forma que una vela eh, permite utilizar el viento para propulsar un barco, una vela en el espacio donde no hay ninguna sustancia podría utilizar otro tipo de técnica para propulsar también una nave espacial. En este caso, al no haber viento en el espacio, ya que no hay aire ni hay ningún otro tipo de sustancia, la sustancia sería utilizar un láser que lanzados de la Tierra con gran potencia serviría para empujar esa vela y acelerarla hasta una velocidad altísima que permitiera llegar a Alpha Centauri en apenas unos 20 años. Son pequeñas naves, llevan una vela para propulsarse y estaría atada a un pequeño circuito que permitiría comunicarse con la Tierra, sacar fotografías y mandar datos de lo que vaya encontrando durante el viaje. El presupuesto inicial es de unos 100 millones de dólares. Es cierto que se trata de una empresa complicada que seguramente llevará más años y dinero de lo previsto, pero la investigación espacial tiene un gran retorno tecnológico en la sociedad. Y además, siempre hay que aplaudir cuando se invierte de una forma tan importante en la ciencia. Bueno, Breakthrough Start Shot. Jorge. O Milner é un personaxe, este tipo un millonario que fixo cartos co petróleo nesta Milner, chamado así por Churi Gagarin, sí, sí, como sí, se sí, decía. Sí. están fixo cartos desta época post sí. eh caída tal, eh o ame do pai, que lle gusta a física, e eh, oiches dá uns premios que te cagas, porque sí, dá 3 millóns sí. de euros a cada un que gaña, que é moito máis que o Nobel. Eh eh Hawking foi un dos gañadores eh, Joaquín ten estas ideas, el, bueno, pois... Pues... Bueno, está pues Zuckerberg tamén. Sí, sí, bueno, pero súmense ao carro, no, sí. no, cando se dan os premios, isto fanse en Hollywood, con presenta, presenta sí. Morgan Freeman, sí. e tal, estuvo, cuidado, isto a nivel... Isto es espectáculo. Isto a nivel esto é espectáculo. Es espectáculo. Eh, e eh, claro, Joaquín, pois, pues, sempre lle gustou esa cousa, de feito, eu, a min, invitou un vosso cumpleanos, sí era eh, ali no Trinity sí. pensei que seríamos 5.000, éramos 200, pero ali estaba o que fai de James Bond, o Daniel Craig, estaba o Richard Branson... Pero isto cando foi, Jorge? Isto foi cando cumplí 70. Me no cumplí 70. E eh, estaba de salir os amigos amigos. Bueno, tal, eh, bueno, había tamén algún grupo de científicos, e eh, ali ves que é o que move Hawking, Hawking move artistas, move millonarios, se move científicos. Claro. Entón, estas ideas que a lle gustan, non? De... Que non van a ser para mañan, isto vai a ser para futuras eracións. Pero o sea, ten sentido que el propón? Filosóficamente sí, ah, pero a nivel práctico un de electromagnetismo que sí. o meu campo sí. eh, non ten moito porque claro, a, a idea de, de esta vela solar é que a luz golpea. A luz peta. Sí. A luz en a que unha onda electromagnética ten capacidade de petar, sí. de transmitir enerxía, non? Entón a vela, esa, esa, vela, digamos como se fose a vela dun barco, e coa luz petándolle acaba puxando o propio sol tamén empuxa para fora. Que pasa? Que se esa capacidade de empuxe vai decaendo a medida que talonsas. Claro. O, cal, o tema da aceleración discuto un pouco de que se se afectiva. Despois, cando chega gala... lá, o fío conector para a terra, home, pois pues, non sei como será a potencia do bicho, pero iso está moi lónse. Yeah. Eh, Alfa Centauri está moi lónse, ainda que estea catorando os Claro, pero explícame que Alfa Centauri, porque estamos falando do, de, de unha estrela... É un sistema binario. Un sistema binario, o sea, que en teoría eles no. consideran que aí pode estar acontecendo algo interesante. No, porque está, máis, porque está máis cerca. Porque está máis cerca. Só so, por porque eso, es, porque, porque está, está máis cerca. Máis apañado para claro, chegar. máis apañado para <laughs> chegar. Pero está moi lónse. Un ano luz son 10 millóns de kilómetros, o sea, que isto é moitísimo eh, de feito a xente que de electromagnetismo que fala do programa SETI, estes sí, que intentan sí. detectar as terrestres, a obxección que temos é que unha onda electromagnética, cando amites, vai se expandindo e, por tanto, vai disipando a súa potencia. Claro. Entonces canto máis longe se vai, claro. a potencia que che chega por receptor é menor. Claro. Isto é un problema claro. de detección, non? Na ah. alta niña. Entón, eu aí, bueno, o que si, a mellor, poden encontrar o paquete. Se o paquete vai palo, sí. Reto, pois algún día acabará chegando. De feito, hai un artigo que di que é máis posible contactar con extraterrestres ou que eles nos contactes a nos a través de que lle chegue un paquete en vez de por ondas electromagnéticas, porque a onda electromagnética acaba esvaecendo. O sea, que es... un paquete que dices que mandemos algo. Un paquete, o paquete chega. O paquete chega, algúnes seguro que chega. Unha onda electromagnética bota a hora, pero a mellor dentro dun ano luz, un ano luz, xa está tan tenue o sea, que xa non se confunde claro. co propio ruido que hai de fondo do universo. Porque, Jorge, hai alguén aí fuera? Seguro, seguro. A, a pregunta é dobre, no espazo, As posibilidades de que exista, son, vamos, seguramente ten que haber vida, o que pasa é que as distancias son tan grandes que a posibilidade de que coincidamos no espazo é moi pequena. Pero, ollo, tamén está o tempo. O universo leva 13.800 anos de vida. Nos vivimos agora nun momento moi particular da historia. O mellor hai 5.000 millóns de anos, houve unha civilización avanzadísima, que estivo aí super guai, esa se extinguiu, e non sabemos que é este nós o mellor extinguímonos dentro de 3.000 anos. Se sí, que é unha nada, unha, unha parrada. Eh, eh, dentro, de 1.000 de mil millóns de anos, haberá en vía V, unha persona claro, como claro. ti, preguntando no. a un tío como a min Pero ay, a yo. ver, tío, isto tí, xa é claro, unha especulación pura e dura, pero eh, crees que, que mm, seres humanos van ter a capacidade de contactar con outras formas de vida? Eu creo que no. non. Non. Atoparán a, a mellor un bicho, non? En Marte, que aparece unha bacteria. Sí, bueno, claro, non no digo señores verdes andando claro, por Marte. Claro, claro, pero a vida pero... inteligente, eu creo que as é moi difícil por distancia que hai, non? Vida eso... inteligente é difícil. e eh, vida non inteligente, vida... Si, sí, os sí, seguro. Se incluso no propio sistema solar, eu estou seguro que a mellor no ano 2040, cando cheguen a Marte, bulan no, no chan, e ali aparece un bichejo deste sí, Esa combinación de auga... Si, sí, si, eh, sí, que, favoreza que, que unha batería se forme, eso para mí é moi, moi, moi plausible. Ora, que a vida inteligente contacte con nós moi difícil. por porque, a mellor, non é que coincidan no espacio, é que no tempo, a mellor, o sea, acabaronse hai mil millóns de anos, a mellor veñen dentro de mil millóns de anos, o sea, É a distancia espacial tan gigantesca e a distancia temporal tan gigantesca. Exacto. Pois, Jorge, mira, como sempre, un auténtico placer falar contigo. Encantado. Entendemos as cousas complicadas dunha forma clarísima. Consente como a vos conocía. Sobre todo, tendo en conta que ti és líder de opinión. sí, sí, totalmente. moitísimo que digas estas cousas. De verdad, Jorge, dá gusto falar de ciencia contigo, dá gusto falar de ciencia, en xeral, de coñecemento, así que seguro que teremos ocasión de volver a molestarte. Pois, sou encantado. Un auténtico placer, Jorge. Gracias. Gracias. E vamos a hacer unha pausa publicitaria e seguida voltamos para falar con Pedro Pui, portavoz do Partido Popular no Parlamento Galego. Falaremos con el Eh, lo que está aconteciendo en el Partido Popular, pero también de actualidad, porque saben que hoy eh, pasaron muchas cosas, como siempre últimamente, por cierto. Voltamos enseguida.